Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles
Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles
Serafín, que ya tenemos 2 minutos ahora más. Hay que recuperar.
tengo una panda de macacos que esto me vuelve loco, perdón.
la final. Ya es la final ahora, ¿no?
las alfombras de sí, aquí la pusieron.
Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de cata Alevín femenino iniciación. Moi boas tardes. Avanzado. Moi boas tardes, chicas. Boas tardes. Moi boas tardes. Bueno, primeiro darvos a noraboa as dúas por facer tan ben as catas e conseguir estas super medallas. Supoño que estaredes moi contentas. Sí, grazas. Sí, moitas grazas. Bueno, chicas, dicídenos, cal é o voso nome e de que club vides? Lara Álvarez Ocampo e veño do Club Gin Sport de Arcade. Eu me chamo Vera e veño do Club Gin Sport de Pontevedra. Bueno, chicas, cal foi a cata que a mellor vos saliu hoxe? Jordan. Non sei, creo que Nidan. Genial, estabades moi nerviosas antes de salir? Sí, moito. Moitos. Foi unha sorpresa conseguir esta medalla ou xa o esperabades? Foi unha sorpresa. Foi unha sorpresa. Genial, chicas, pois aquella que tedes dedicar? A miña nai, ao meu pai, ao meu irmán, aos meus entrenadores, ao meu club, a Ariadna, a Alberto e a todos mis amigos que me apoyaron. A unas amigas mías que no viven aquí cerca, al Club Gin Sport, a todo el colegio, a un neno que se llama Faruk, a otro neno que se llama Mateo, ao meu irmán, a miña familia, a Faruk, a Fares, a Domi, Xa está que son un montón. E aquí? a Domi e a miña familia, me faltou. Genial, pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista e ata a próxima, chicas. Moitas grazas a ti. Moitas grazas a ti, ata a próxima. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coa nosa medallista de ouro na categoría de cata femenino alevín avanzado. Moi boas tardes. Moi boas tardes. Bueno, primeiro, noraboa por esta super medalla de ouro. Grazas. Bueno, contalles a todos, cal é o teu nome e cal é o teu club? Ariadna Álvarez Guadarrama do Club Gin Sport. Bueno, Ariadna, como xa todos sabemos, foche a ganadora hai uns días da Copa de España. Noraboa por esa super victoria. Supoño que estarás contentísima. Sí, e moitas grazas. Contanos, como foi para ti participar na Liga Nacional? Non sabría decirte. Estabas moi nerviosa competindo fora? Sí, pero competindo agora no, por outros motivos. Por outros motivos, e cales son? Moita competencia nova, verdad? Caras novas, compañeiros novos. Sí. E cal foi a cata da final que che levou a victoria? Jean Godan. Jean Godan, como hoxe entonces. Sí. Bueno, Ari, ademais, xa sabemos que, se non me equivoco, mañá é o teu cumpleanos. 9 anos xa. Sí. Bueno, pois menuda maneira, non? De comezar este último día con 8 anos, gañando outro campeonato máis. Sí. Estás contenta? Sí. Genial, pois a que queres dedicar a medalla de hoxe? A mi familia, a mis amigos y amigas, a la gente que me quiere, a mi padre en especial, a mi padre, porque es mi padre y también entrenador, y también a mí, porque mañana es mi aniversario. Genial, Ari, pois moitísimas grazas pola túa entrevista e enhoraboa de novo, ata a próxima. Grazas, ata a próxima.
Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión adobámonos cos nosos medallistas na categoría de cata alevín masculino avanzado. Moi boas tardes, chicos. Buenas tardes. Boas tardes. Boas tardes. Bueno, primeiro gustaríame daros a noraboa aos tres por conseguir estas super medallas. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Veño do Karate Club Maceda e o meu nome é Alejandro Riva Rodríguez. Veño de Docodó e o meu nome é Tiago Blanco Calvo. Eu veño do Karate Club Maceda e chámome Iker Souto Cid. Bueno, chicos, contádenos, para vos conseguir esta medalla hoxe foi unha sorpresa ou xa vos lo esperabades? Xa me lo esperaba. Foi unha sorpresa. Xa me lo esperaba. E cal foi a cata que mellor vos saiu? Hanidan, Pinanidan. Han Jondan. Genial, estabades nerviosos antes de salir? Sí, mucho. Moito. Non, Genial, chicos, pois a quen lle queredes dedicar esta medalla? a mis abuelos, a mi madre, a mi padre, a mi hermana y a nadie más. A toda a miña familia, aos meus entrenadores, aos meus amigos e aos meus avós que a miña bisavoa morreu e o meu avó tamén. O meu club. O meu club. Genial, pois dende aquí para todos eles, para todos eses familiares que nos queren moito. Moitas grazas pola vosa entrevista, chicos. Enhoraboa a todos de novo, vémonos na próxima. Gracias. Moitas grazas. Moitas grazas. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de cata Benxamín masculino iniciación. Moi boas tardes, chicos. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Lois. Raúl. André. Brián. Bueno, chicos, o primeiro darvos a noraboa aos 4 por facer tan ben as catas e conseguir estas super medallas. Supoño que estaredes super contentos todos. Sí. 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 Bueno, chicos, estabades nerviosos antes de salir a facer as catas? No. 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 Ningún nervioso, carai. Iso sí que é un mérito. E cal foi a cata que mellor vos saiu? Todas. Todas. Todos. Todas. Carai, sen nervios e todas as catas as mellores. Isto sí que son uns campeones. E que foi o que máis vos gustou do campeonato de hoxe? Pois competir. As catas. As medallas. As medallas. Genial, chicos. Pois a quen lle queredes dedicar a medalla de hoxe? A todos. A todos. A mi familia. A todos. Moi ben, chicos. Pois moitísimas grazas pola vosa entrevista e vémonos na próxima. Ata a próxima. Hasta próxima. Hasta a próxima. Hasta próxima. Próxima.
Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de cata infantil masculino iniciación. Moi boas tardes, chicos. Contádenos cal é o voso nome e de que club pides. Chámame Cristian Tarrio Díaz de Viña de Club Xiján. Chámame Luis Martínez Losada e proveño do Karate Club Maceo. Bueno, chicos, o primeiro darvos a noraboa aos dous por facer tan ben as catas e por conseguir estas medallas. Moitas gracias. Gracias. Bueno, chicos, contádenos, cal foi a cata que mellor vos saiu hoxe? A min saiu-me mellor Pinansandan. A miña mellor cata que saliume hoy foi Geangodon. Estabades nerviosos antes de competir? Un pouco, porque veño estar lesionado da rodilla e parecíame un pouco difícil gañar. Un pouco. Un pouquiño, claro, é normal, o sair dunha lesión un pouquiño máis, verdad? Sí. E que foi o que máis vos gustou do campeonato de hoxe? Competir con outros competidores e ver as súas catas. Competir e intentar ganar as medallas. Genial, chicos, pois moitísimas grazas pola vosa entrevista. E xa por último, dicirme a quen lle queréis dedicar esta medalla? A miña familia e ao meu club de karate. A miña familia e ao meu amigo Simón. Genial, pois moitísimas grazas, chicos, e ata a próxima. Chao. Ata a próxima. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con nosa medallista de bronce na categoría de cata e levín masculino. Moi boas tardes. Boas tardes. Contanos, cal é o teu nome e cal é o teu club? O meu nome é Arecid Dacal e o meu club é o Club de Maceda. Bueno, primeiro darche a noraboa por facer tamén as catas hoxe por conseguir esta super medalla. Supoño que estarás moi contento. Sí. Contanos, cal foi a cata que mellor che saliu hoxe? Gean Sodan. Gean Sodan, estabas nervioso antes de sair a competir? Sí. Que foi o que máis che gustou de vir hoxe a competir aquí a Xinzo de Limia? Pois que había amigos meus que poden xogar co meu primo. Por suposto, aquí xogando todos xuntos pasámonos genial, verdad? Sí. Perfecto, pois a quen lle queres dedicar esta medalla? A todos os de Maceda. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista e ata a próxima. Adeus.
Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con Antonio Fernández, máis coñecido como Toni, teniente alcalde de Xinzo de Limia. Bos días, Toni. Moi bons días, benvidos por estar aquí en Xinzo. Bueno, prazer enoso. Primeiramente, gustaríame comenzar a entrevista agradecéndoche a túa presenza neste campeonato aquí en Xinzo de Limia. Moi ben, por moitas gracias a vos, desde logo, sigo insistindo por estar aquí. Desde a Concellería de Deportes, no Concello de Xinzo de Limia, para non ser un placer xuntar Galicia en Xinzo de Limia. Non só xa por la modalidade deportiva, sino tamén por a actividade cultural que nos metedes, e incluso por la propia hostelería e o motor económico, pois que nos axuda moito pois que a nosa economía tamén funcione, non? Desde logo agradecer moitísimo a Federación Galega de Karate, en especial a Óscar, que foi un gran anfitrión sobre esta modalidade que me estuvo contando fai un pouquiño nestes intres, de que se está mellorando moitísimo e ano tras ano pois esta afición tan boa que tendes do karate. Agradecer, como non pode ser de outra maneira, que a Liga Galega se realizara en Xinzo. Desde aquí vos emplazo de novo a que volvades a seguir insistindo que aquí tedes a vosa casa en Xinzo, pois para que estas actividades sean pois todo un lujo como se nos presenta nos neste noso concello. O prazer é noso, Toni. Na verdade é o primeiro campeonato que a nosa Federación Galega, realiza aquí en Xinzo de Limia, pero sentímonos tan ben acollidos que seguro que non é o último. Pois ojalá sigo insistindo de que vos quedan as portas abertas para esta modalidade de karate, que eu teño que reconocer que cando era pequeno era cativo, atraíame en certa maneira isto das artes marciales ou o karate. E pouco a pouco pois parece que un se vai xa dirimindo pois os fútbol de toda a vida, o deporte de toda a vida, como é o fútbol, como pode ser o baloncesto, non? Pero agora notase de que é un deporte emergente, moi emergente, con moita afición e con moitas ganas, e desde logo tan pequeniños e velos aquí participando, a verdad que é totalmente un luxo. Sen dúbida, afortunadamente o noso deporte cada vez está máis visibilizado, vamos sumando deportistas federados e, bueno, para nós é todo un placer que o noso deporte vaya chegando cada vez a máis casas, non? E, bueno, Toni, gustaríanos saber que opinas sobre como se va a cabo o campeonato no día de hoxe aquí en Xinzo. Que estaba encantado co trato que lle fixeron os técnicos deportivos que temos tamén no Concello, e bueno, se en algo cometemos algún erro, pois disculpádenos, porque o ano que ven, como nos estamos emplazando a que veñades, trataremos de correxilos e como non é outra maneira de mellorarlos. Na verdade, nada que destacar negativamente, xa que, como ben dicíamos antes, sentímonos moi ben acollidos. É un pabellón cunhas condicións boísimas para os tatamis, moi amplio, vos servizos, nos estamos encantados. E, bueno, ademais do karate, sabemos que Xinzo de Limia é un concello con moitísima afluencia deportiva, con moitísimos outros deportes. Gustaríanos saber que outros deportes destacaría vostede neste concello. Mira, por actividades deportivas e por colectivos deportivos temos bastantes, non? Empezando quizá por o de sempre o fútbol, que é o deporte estrella, non? O deporte rei, por chamarlle así. Despois temos baloncesto tamén, temos atletismo, tamén como unha boa situación, e tamén temos un grupo bastante nutrido de gimnasia rítmica. Esos son, por dicirle de alguma maneira, pois o ABC do deporte. Depois a maiores hai outras actividades, como poden ser tamén en tema de natación. E, bueno, seguimos expandíndonos e abríndonos, non? Pero, bueno, sí recalcarche de que todos os fines de semana Xinzo sempre está con algunha actividade deportiva de renombre, non? Desde a federación, como pode ser a vosa, neste caso, Galega de Karate, como pode ser actividades de fútbol por a Copa Diputación, por a federación, con equipos invitados, como pode ser calquer equipo de primeira división, que pode tamén acercarse a Xinzo, ou ver no baloncesto tamén, que tamén unhas escolas bastante importantes que temos. É dicir, temos as escolas deportivas a día de hoxe con moitas fichas en calquer disciplina que sea da súa federación correspondiente, e a maiores temos os equipos federados de toda a vida, neste caso como pode ser o noso gran querido equipo, o Antela Fútbol Club. Como teniente alcalde de Xinzo de Limia ten que ser todo un orgullo ter unha poboación tan activa, tan inculcada co mundo deportivo. E, bueno, ti tendo tanta relación, non, con este ámbito do deporte e actividade física, gustaríanos saber cal é a túa opinión sobre o noso deporte, sobre o karate como disciplina deportiva. Mira, como te dicía antes, estou notando máis que nunca que un deporte emergente, un deporte con moito futuro, e un deporte
que incluso educa tamén a xente, non? Sobre todo estes nenos, velos tan pequenos participando con esa ansia. Eu estuve dando unha volta antes e observando que conocía un pouco justamente como funcionaba esta disciplina, pero quedaba un embelesado mirando os nenos tan pequeniños, que forma de participar e que forma de competir. A verdad que un orgullo, ojalá que aquí salga, pues, destas promesas un gran deportista neste deporte, de verdad que sí, alegraría moito. Iso de seguro, Toni. Bueno, ademais, como xa publicamos por as nosas redes sociais hai uns días, unha das nosas deportistas, Ariadna Álvarez Guadarrama, deportista galega, quedou campeona na Copa de España no pasado fin de semana. Pois é seguir esa estela de Ariadna, ojalá, por eso sigo insistindo, ojalá dende Xinzo poida salir tamén alguén, e se non ninguén pode ser de Xinzo, de la provincia de Ourense, e se non pode ser da provincia de Ourense, que sea da nosa Galicia, non? Que é o que temos que defender, seguir tirando e agradecerlle, como non pode ser de outra maneira, a esta gran federación que tendes, e dende logo presidida por Óscar, que a verdad tuve a gran suerte de conocelo e estar reparando con el varias cousas, ten moitas ganas e moito entusiasmo por seguir loitando e traballando por esta modalidade. Totalmente, a nosa federación continuará crecendo para darnos a todos os deportistas, a todas as familias, bueno, a todos os concellos que visitemos nos campeonatos as mellores condicións. E bueno, desde a nosa parte, na Federación Galega de Karate, agradecerche a ti, Toni, a túa presenza hoxe con nós neste campeonato. Bueno, moitísimas grazas pola túa entrevista tamén. Nada, eu disculpar a presencia neste caso de Cristina Campero, a nosa concelleira de Deportes, que por motivos de forza maior non pudo asistir non ao evento total, pero sei que se vai chegar agora, pois en breve, estará por aquí. O alcalde tamén o temos tamén hoxe de viaxe, e bueno, tocoume a min, pois, estar aquí representando o Concello de Xinzo con gran entereza, desde logo, e con gran orgullo, que volverei po ano, se Dios quere, a estar emplazado aquí con vos, de verdad que sí, moita gracia. O prazer é noso, Toni. Gustaríanos moito vernos aquí o ano que ven, así que bueno, ata a próxima. Moi ben, pues moitas gracias a vos, moitas gracias.
grande de ahí, porque una foto y a 10 euros. Y el año Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con nosos medallistas na categoría de kata masculino infantil avanzado. Moi boas tardes, chicos. Muy buenas tardes. Buenas tardes. Vos. Boas tardes. Bueno, primeiro darvos a noraboa aos 4 por facer tan ben as catas e conseguir estas medallas. Supoño que estaredes todos super contentos. Sí. Sí, gracias. Sí, moitas gracias. Sí, moitas grazas. Contádenos, chicos, cal é o voso nome e de que club vides? Eu chamome Pablo e veño do Karate Club Maceda. Borja González do Gin Sport. Son Mateo Quintás do Gin Sport. Son Aarón González e veño do Karate do Carballo. Bueno, chicos, de todas as catas que fixechedes hoxe, cal credes que foi a que mellor vos saliu? Empi. Cancuso. Jangodon. Jangodon. Genial, chicos. ¿Estabais nerviosos antes de salir a competir? No. Carai, todos uns profesionales, xa nada de nervios. E que foi o que máis vos gustou deste campeonato? O comité. Conseguir medallas e estar cos meus amigos. Poder vir a competir e pasar un rato cos meus amigos. Conseguir as medallas e pasarlo ben. Genial, chicos. Pois a que lle queredes dedicar a medalla de hoxe? A mi hermano pequeño. A miña familia e a todo o meu club. Os meus pais, a miña tía, a miña irmá e os meus amigos. Ao meu adestrador Alejandro Felpeto e a miña irmá Uxía. Pois dende aquí, para todos eles que seguro que nos están vendo dende casa. Moitas grazas pola vosa entrevista, chicos, e noraboa de novo. Grazas.
Con los medallistas na categoría de comité infantil masculino. ¿Qué peso erais? ¿Menos de 30 y...? Menos de 35. Venga. ¿Suena bien? Muy buenas tardes a todos, a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de comité infantil masculino menos de 35 kilos. Muy buenas tardes, chicos. Muy buenas tardes. Buenas tardes. Muy buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, primeiro darvos enhorabuena aos 4 por facer tan ben os combates e conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? Borja González do Ginesport. Chámame Mauro Casas e veño do Karate Club Maceda. Aaron González do Karate do Carballo. Luis Martínez Losada, Karate Club Maceda. Bueno, chicos, vemos aquí sacaras repetidas. Oxe, doble medalla para moitos, Supoño que iredes contentos para casa. Moito. Moito. Sí, moito. Moito. Bueno, chicos, como vos atopaches nos combates de hoxe? Estabades moi nerviosos antes de sair a facer os combates? Non. Sí. Non moito. Un pouco. Un pouquiño. E credes que foron moi complicados ou houve moita competencia? Sí. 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 Genial, chicos, pois a que lle queredes dedicar esta medalla? A miña avoa, a miña nai, a miña irmá e todo o meu club e mis amigos. A miña nai, ao meu pai e a miña irmá. Os meus adestradores Carlos Elpeto e a miña familia. A miña familia e ao meu amigo Simón. Pois dende aquí, para todos eles. Moitas grazas por a vosa entrevista, chicos, e ata a próxima. Noraboa de novo. Grazas. Grazas. Moitas grazas. Moitas grazas.
boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de comité masculino alevín iniciación. Moi boas tardes, chicos. Boas tardes. Bueno, primeiro darvos a vos dous por conseguir estas super medallas. Estades contentos? Sí. Como vos chamades e cal é o voso club? Me llamo Axel y soy del club Gin Sport. Me llamo Sebastián. Sí. Bueno, chicos, como vos atopaches nos combates de hoxe? Crees que foron moi difíciles? Sí. Estabades nerviosos antes de salir? Moito. Tamén. Genial, pois a que lle queréis dedicar esta medalla? Se la quiero dedicar a mi entrenador, a mi familia y a mis amigos. Papá, mamá, a vos. Amigos. Genial, chicos, pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas para a vosa entrevista e ata a próxima. Chao. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de kata alevín femenino iniciación. Moi boas tardes, chicas. Contádenos cal é o voso nome e de que club pides. Olivia Riverstone. Me llamo Vega y voy en el Sejano. Me llamo Nerea y voy en el Herreros. Bueno, chicas, o primeiro, darvos a noraboas tres por facer tamén as catas e conseguir estas super medallas. Estades contentas? Sí, mucho. E cal foi a cata que mellor vos saliu hoxe? A Jean Nidan. Pidan Nidan. Carai, arrasou hoxe, Nidan, Estabades nerviosa antes de facer as catas? Sí. No mucho. E que foi o que máis vos gustou do campeonato de hoxe? Que me divertí mucho. Competir y pasármelo bien. Competir y hacerlo muy bien. Genial, chicas. Pois moitas grazas pola vosa entrevista. Noraboa de novo, vémonos na próxima. Chao. Adiós. Chao.
tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de cata infantil femenino avanzado. Moi boas tardes, chicas. Gracias. Boas tardes. Boas tardes. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? Eu chamo Maldara Fernández Sánchez e veño do Club Karate do Carballo. Eu chamo-me Daniela Casao Fernández do Club Karate Maceda. Eu chamo-me Iria e veño do Club Siján. Bueno, chicas, o primeiro darvos a noraboas 3 por facer esas super catas e por conseguir estas medallas. Estades contentas? Sí, moito. Foi un esforzo moi difícil e estou moi contenta. Moito. Bueno, chicas, estabades nerviosas antes de ir a competir? No. En kata, no, pero en kumite un pouco máis. Sobre todo na primeira ronda de kata. E cal foi a cata que mellor vos salivose? Eu creo que Godan. Hean Yondan. Pinan Godan. Genial, chicas, pois a que lle vamos a dedicar esta medalla? Aos meus entrenadores e ao meu club. Eu quero dedicarse aos meus entrenadores porque sempre me están aguantando, a toda a miña familia porque a veces o público para mí é a miña familia porque sempre me están animando. Ao meu club, aos meus amigos e a miña familia. Pois dende aquí para todos eles que seguro que nos están vendo. Moitas gracias pola vosa entrevista, chicas, e ata a próxima. Gracias a ti, chao. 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 Femenino infantil avanzado, menos de 42 kilos. Moi boas tardes, chicas. Hola. Boas tardes. Bueno, primeiro darvos enhoraboas 3 por facer tamén estes combates e conseguir as medallas. Estades contentas? Sí, moitas grazas. Moito. Sí, moitas gracias. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Eu chamome Carla e veño do Club Karate de Valga. Chamome Rosalía Carril e veño do Club Karate Valga. Eu chamome Aroa Castro e o meu club é Siján. Bueno, chicas, contádenos, estabades nerviosas antes de salir a facer os combates? Sí, un pouquiño. Un pouco. Un pouquiño. E para vos conseguir esta medalla foi unha sorpresa ou xa era o vosso obxectivo? Xa era o meu obxectivo porque éramos 4 na categoría, entón tiñamos que levar unha medalla. Xa o teñía en conta. Xa sabía que iba a gañar. Carai, que convencidas son todas. Bueno, chicas, ¿crees que os combates fueron fáciles de gañar ou houve moita competencia? Houve moita competencia e os outros dous estiveron unidos. Os primeiros un pouco complicado, pero logo... Perfecto, chicas, pues a que te queres dedicar esta medalla? Quero dedicar a miña familia e aos meus amigos. A miña familia, aos meus amigos e aos meus amigos. A miña
boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de comité infantil femenino máis de 42 kilos en iniciación. Moi boas tardes, chicas. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? Eu chámome Emma e teño 10 anos. Eu chamame Lucía e veño do club Karate Maceda. Eu chamome Iris e veño do club Karate Maceda. Eu chámome Celtia e veño do club Xifa. Bueno, chicas, o primeiro darvos enhoraboas 4 por facer tamén estes combates e por conseguir estas medallas. Estades contentas? Moi contentas, grazas. Moi contenta, grazas. Moi contentas, moitas grazas. Bueno, chicas, hoxe estabades nerviosas antes de salir ao tatami ou non tiñades nervios? Eu como que teño un pouquiño porque é unha competición, pero menos que antes, porque era a miña 50ª vez. Sí, porque non me esperaba gañar o ouro. Eu tenía nervios, pero poucos, porque non me sentía preparada. Eu tiña moitos nervios. E que foi o que máis vos gustou deste campeonato? Gustoume disfrutar e ganar a medalla. Disfrutar, pasámelo ben e ganar a medalla. Disfrutar e ganar medalla tamén. Estar con meus amigos e poder subir ao podio. Genial, chicas, pois a quen lle queredes dedicar esta medalla? Eu quero lle dedicar a miña familia que me dedicou isto e puñan moito ánimo en min. A miña familia, a meus amigos e aos meus profesor e ao meu profesor de karate. A miña familia, a miña mellor amiga e aos nosos profesores de karate. Aos meus amigos, a miña familia e aos meus entrenadores. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola vosa entrevista e ata a próxima, chicas. Gracias, chao. Grazas. Adeus, moitas grazas. Gracias.
Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con Cristina Campero Dorado, concellera de Deporte de Xinzo de Limia. Moi bons días, Cristina. Moi bons días. Bueno, primeiro, dende a Federación Galega de Karate, gustaríamos agradecerche a túa presenza hoxe neste campeonato. Bueno, pois eu darvos a benvida e que a Xinza, espero que sea unha boa xornada, que disfrutedes e que os nosos pequenos a disfruten. O prazer é noso, Cristina. Bueno, para comezar a entrevista, gustaríanos saber un pouquiño que opinas sobre como se está levando a cabo ese aquí o campeonato de karate. Para nós este é un deporte que aquí no pobo era descoñecido, pero co día de hoxe, ca xornada de hoxe vai quedar claro que o karate ten futuro e que moitos nenos van a practicalo no futuro. Totalmente. E bueno, máis un concello como Xinzo, non? Que está aberto a moitísimos deportes, ten moitísima afluencia de actividades deportivas. Para nós é un placer formar parte dunha das vosas actividades máis. Así que, bueno, aparte do karate, que outros deportes destacarías ti en Xinzo? Gimnasia rítmica, natación, fútbol, fútbol sala, baloncesto, kickboxing, ciclismo. E creo que non me queda moito por aí. Tenis, tamén temos tenis. Espero non me esquecer de ningún así potente. Bueno, como concellera de deportes, ter tanta variedade de disciplinas deportivas, supoño que será todo un orgullo, non? Ten unha poboación tan activa. Sí, para min é un orgullo e ver como os pequenos son felices practicando deporte, para min encheme de orgullo e demostra que estamos facendo o traballo ben. Sen ninguna dúbida, Cristina. E bueno, ti crees que no caso de hoxe, coa realización desta xornada da Liga Galega de Karate aquí en Xinzo, crees que aporta beneficios para o teu concello? Sen dúbida ninguna aporta moito beneficio. Beneficio para a hostelería, para a cultura, para todo tipo de deportes, porque os demais deportistas de outras modalidades viñeron hoxe a ver o karate. Sin dúbida alguna, Xinzo é un referente no deporte e queremos que sea en todos os deportes posibles. Pois, como ben dixemos antes, para nós é un placer formar parte de un dos deportes que toda a vosa formación está o todos os karate coñezan un pouquiño máis Xinzo, non? Que seguro que ten moitísimos lugares para visitar. Sí, temos moitos lugares que disfrutar e coñecer, temos moitas festas e temos a maior das festas que o Entroido. Non vos podedes perder o Entroido de Xinzo de Limia, o máis largo de toda España. Primeiro, depende, sube, baixa, depende, este ano empezamos en xaneiro. Vamos a empezar a mediados de xaneiro e continuamos 5 fins de semana seguidos. Pois moitísimas grazas, Cristina, acompañarnos hoxe nesta xornada da Liga Galega. E, bueno, é a primeira vez que iremos a Xinzo, pero esperamos que non sexa a última. Non descartedes que non vai ser a última, vale? Grazas, Cristina. Moitísimas grazas a vos por confiar en nós.
la categoría de comité infantil femenino menos de 36 kilos en iniciación. Moi boas tardes. Buenas tardes. Bueno, primeiro darche enhoraboa por conseguir esta super medalla de plata. Estás contenta? Moito. Cántanos, cal é o teu nome e de que club vens? Meu nome é Ane e vou no club Helenos. Bueno, contanos un poquinho. Estabas nerviosa antes de competir hoxe? Un pouco. Un poquinho. E que tal foron esos combates? Foron moi complicados ou non houve moita competencia? Mais ou menos. Mais ou menos. E que foi o que máis te gustou deste campeonato? Divertirme. Divertirte, eso é o máis importante de todo. Genial, pois a quen lle queres dedicar esta medalla? A meus pais, a meus entrenadores e a toda a miña familia. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola túa entrevista e enhoraboa de novo. Grazas. Thank you.